Viveiro, autoridades presentes, estimadas amigas, amigos, veciños e veciñas e, por suposto, nenos e nenas que conforman o coro do Celo Estoio. En primeiro lugar, en nome do Seminario de Estudos Terra de Viveiro, a quen teño o gosto de representar, quero darlles a todos e a todas as máis expresivas grazas pola súa presenza neste acto de homenaxe e presentación en Viveiro da biografía de Luz Pozo Garza. Grazas que fago igualmente extensivas, por suposto, aos componentes e convidados que hoxe nos acompañan. A obra colectiva intitulada A Procura da Poesía foi publicada por Alvarellos Editora, cuxo editor editorial Enrique Alvarellos Casas Lugo 1968 acompáñanos hoxe nesta mesa. Quique Alvarellos para os amigos, é licenciado en Filoloxía Hispánica, xornalista e escritor e por mor do pasamento do seu pai, Enrique Alvarellos Iglesias, un vello conocido de Viveiro, pois ten escritos distintas obras, entre elas as das bandas de música en Galicia, aparte de ter a Academia Alvarellos en Lugo, onde moita xente ten estudado de Viveiro ali, en pasantías. Dende xuño do ano 2004, como dicía antes, pois dirixe a editora, a raíz do pasamento do seu pai. Na súa faceta xornalística, Quique Alvarellos comenzou de columnista no xornal lugués El Progreso, e traballou tamén como redactor na Televisión de Galicia e no diario coruñés La Voz de Galicia. Tamén foi correspondente para Galicia da desaparecida revista Cambio 16 e redactor xefe de Atlántico Diario da cidade olívica. Así mesmo, desempeñou a xefatura de prensa da Consellería de Obras Públicas e as asesorías de comunicación de Tour Galicia e do Xacobeo. Na actualidade dirixe a Alvarellos Editora e combina as súas colaboracións non diarias, pero moi frecuentes, na prensa coa súa condición de escritor tamén, e autor tamén de diversas publicacións. Quique, cando gustes. Moitas gracias, alcaldesa, querida Luz, Aurora, Andrés, amigas e amigos, familia de Luz. Ben, pois é un placer estar aquí presentando esta monumental obra que recolle unha vida monumental tamén dedicada á creación e á arte como esta e a procura da poesía de Aurora López e de Andrés Pociña. É un libro que naceu neles hai 10 anos, porque son, despois falarán deso, o traballo dunha década longa de fecunda produción para chegar a este volumen de máis de 500 páxinas que hoxe temos aquí. E que é un libro que, como digo, naceu no outono pasado, a finais de editorialmente falando, publicámoslo en outubro, ten un pequeno percorrido xa, e naceu con moi bo pé porque nestes momentos está de finalista nos premios da edición de Galicia dentro do apartado de mellor libro de non ficción do ano. Por outra parte, o libro pertence a unha colección que hai unha década iniciamos na editorial que se chama Colección Oeste, dedicada á divulgación e ao ensaio, e a colección tamén está de finalista como unha das posibles mellores obras editoriais do ano 2014. Entón, polas dúas partes, o libro saiu bendecido de alguna maneira no seu inicio, non? Ben, eu vou ser brevísimo, quero darlle a noraboa aos autores, xa yo teño dado na presentación que fixemos primeira na Coruña a finais do pasado ano, esta é a segunda presentación, procuraremos facer algunha máis nas próximas datas. O traballo que deitaron nestas 569 páxinas pois contén, como dixen ao comenzo, toda unha vida dentro, unha vida de creación, non? É un libro polifónico, hoxe creo que vimos ter aquí unha actuación musical, pois temos que falar en clave musical e tamén porque Luz é unha gran música, non? Un libro polifónico porque está cheo de voces, porque ten esa polifonía da voz dos propios narradores que son os dous autores, ten a voz da crítica, como foi percibindo a obra de Luz desde aqueles finais dos anos 40 das súas primeiras publicacións hasta hoxe, e ten a propia voz de Luz na súa poesía e nos comentarios que ela fai hoxe a obra escrita que iban percorrendo Aurora López e Andrés Pociña. Ben, Luz ten definido a poesía como o reino da ambigüidade nivelada, non? Pois cada páxina deste libro é precisamente eso, é un equilibrio donde hai unha simbiose fundamental entre vida e poesía, esa fusión que se dá en moi poucas persoas e que Luz tena, captaron perfectamente os autores do libro e aquí está exposta para a deleite de todos nós, non?
Conclúo anunciando tamén para todos vos que a nosa editorial prepara para este ano, porque Luz sigue creando día a día, a publicación dunha nova obra que, salvo que ela me corrixa, creo que se vai titular A Rosa Tántrica de Borges, que será un poemario dos que ela está traballando actualmente e que publicaremos no 2015, é dicir, o 2015 vai ser un ano con nova obra de Luz Pozo Garza, o que nos alegra a todos os amantes da poesía e da súa poesía moitísimo. Moitas grazas, alcaldesa, de novo, amigos, paso a palabra a quen lle toque ahora. Certamente, a procura da poesía, sen dúbida, non tería sido unha realidade sen o esforzo calado e sapiencia adquirida durante anos de trato inicial e amical entre os autores Aurora López e Andrés Pociña con Luz Pozo Garza. Dos autores, obviamente, por razón de tempo, tan só imos dar unhas menestrazos das súas obras literarias. Son autores todos eles con moita obra escrita, pero xa digo, é un acto onde hai moitos intervintes e queremos facer o máis lixeiro posible. Aurora López, Sarria 1948, é catedrática de Filoloxía Latina na Universidade de Granada, onde ocupa tamén o cargo de directora da Unidade de Igualdade entre Mulleres e Homes. A súa obra, escrita e investigación xiran principalmente arredor do campo da literatura latina e, sobre todo, o teatro, así como a supervivencia actual. Pola súa banda, Andrés Pociña, Lugo 1947, é igualmente catedrático de Filoloxía Latina na Universidade de Granada, onde foi decano de Filosofía e Letras entre os anos de 1982 e 1984, así como director do Departamento de Latín. Investiga nos eidos da literatura latina, do teatro clásico antigo e a súa proxección nos teatros actuais. Cultiva tamén a poesía e narrativa, o ensaio e as traducións, destacando nos seus estudos literarios en Col de Rosalía de Castro e, por suposto, sobre Luz Pozo Garza. A continuación, deixámolos con Aurora e Andrés. Señora alcaldesa, querida Luz, querido Quique, Carlos, bueno, querida Aurora, señoras e señores. Imos falar os dous sobre o libro, pero o máis rapidamente posible. Vou dicir que, sobre todo, as cousas que nos emocionan neste momento. A primeira emoción é que chegamos a Viveiro ás 3 da tarde e están as rúas de Viveiro cheas desta foto de Luz Pozo Garza nos escaparates de tantísimas tendas e, curiosamente, esta foto é Luz Pozo Garza, foto feita en Viveiro cando Luz tiña 11 anos. Eu, non sei se creer en milagres ou non, pero a veces hainos que esta foto que fixo Luz porque a súa nai, doña Luz Pozo, a obrigou casi a facer, e Luz decía, non, mamá, eu non quero facer esa foto porque a min gustame as nenas loiras e cos ollos azuis, e eu non estou así nesa foto. E a súa nai dixolle, esta foto ala recordar moitas veces. E hoxe está a foto nas rúas de Viveiro. Verdadeiramente algo sorprendente a máis non poder. Entón, nós para falar deste libro, Aurora e eu temos publicado moitísimos libros, moitos. Pero este libro ten algo moi especial. É un libro de amor. É un libro de amor, é un libro de poesía, chámase A Procura da Poesía, porque a procura da poesía é a definición da vida de Luz Pozo Garza. Son moitos anos continuamente procurando nova poesía. É poesía distinta. A min preguntábame agora da televisión galega si en que corrente colocaba a Luz Pozo. Digo, non a podo colocar en ninguna corrente. Esta muller comeza a facer poesía, a publicar poesía nos anos 50 e aínda segue. E sempre está
é na cresta da onda, sempre está no último movimento. Por lo tanto, non é unha persoa, é a historia, imos decirlo así, da poesía galega do século XX e dos 15 primeiros anos do século XXI. Esta é Luz Pozo Garza, non con moita precisión, pero penso que con bastante exactitude. Este libro comenzamos a facer hai moitísimos anos, cando Luz publicara 9 libros importantes de poesía. Entón, un profesor da Coruña, Luciano Rodríguez, acordou, tivo unha idea magnífica, facer un libro sobre Luz, sobre a poesía de Luz, que se chamaría 9 libros. Levaba publicados 9 preludios para Luz Pozo Garza. E entón encargou cada un deses preludios, é dicir, o estudio concreto de cada libro dos publicados a un home ou unha muller. O primeiro, ánfora, foi Claudio Rodríguez Fer, o famosísimo poeta e profesor de literatura de Lugo, Claudio Rodríguez Fer. O segundo era Aurora, tocoulle El Vagabundo. O terceiro libro, O Paxaro na Boca, primeiro libro en galego de Luz, tocoume a min, e logo que eu recorde Carmen Blanco, a famosa estudosa da literatura e escritora Carmen Blanco, iba a facer Códice Calistino. O libro non chegou nunca a publicarse, pasaron anos e anos, faltaba unha colaboración, primeiro faltaban dúas, logo faltaba unha, fallou un autor e entón o libro non saiu adiante. Pero as persoas que tiñamos feito puntualmente o que nos tocaba, pois publicámoslo en revistas e foi saindo, e aí empezou na idea de Aurora e na miña de facer un libro sobre Luz. Dice que hai 10 anos que estamos facendo este libro. Hai máis, pero non foi continuamente. No medio publicamos moitos libros da nosa especialidade, de outras especialidades, etc. Pero, por fin, o libro xa chegou ao seu momento e tiña que salir, e aquí está. Entón, eu vou dicir rapidamente o que hai dentro deste libro, a parte de moito amor. Por que moito amor? Porque foi un libro feito, pois sí, nas nosas mesas de traballo, pero tamén foi feito por teléfono, foi feito moitas horas na Casa de Luz na Coruña, e cando tiñamos unha dúbida, nós que somos fundamentalmente profesores de teatro grego e latino e de literatura latina, pois claro, cando queremos saber algo de Cícero non podemos chamalo por teléfono, pero a Luz sí. O único problema é que hai que saber cando se chama, porque a conferencia nunca baixa de hora ou de hora e media. Nos falamos moito, Luz fala moitísimo, e bueno, total que nunca nos faltou absolutamente información. Sempre tivemos toda a do mundo. E, a parte de información, moito cariño, moito amor, e este libro ten cousas que a xente que non teña esta relación tan intensa que nós temos con Luz probablemente nunca teria chegado a coñecela. Na biografía, quizáis, estamos en Viveiro, o máis interesante é o que decimos de Viveiro, sen saber, como íbamos a adiviñalo, sen saber que hoxe viríamos a presentar o libro aquí. A Aurora vai ler algúns parágrafos do que decimos no libro sobre Luz e Viveiro. Bueno, síntome presentada e xa non vou falar eu, porque simplemente vou ler xa. Cando ten 7 anos, no 1929, o seu pai, que tiña un emprego público de inspector veterinario, de higiene de sanidade pecuaria, pasa por traslado a desempeñalo en Viveiro, onde Luz vivirá outros 7 anos comenzando os estudios de bacharelato por libre, indo a examinarse ao Instituto de Lugo. Estudia tamén música e piano, anos aos que máis tarde se sumarían os de Magisterio e, por fin, os da licenciatura en Filosofía e Letras, do que logo falaremos na Universidade de Oviedo. E continua
unha extensa formación unha extensa formación literaria a base de constantes lecturas moitas sorprendentes para unha nena de tan poucos anos. Na infancia en Ribadeo lembra ter lido o Jocelyn de Lamartine e as tragedias de Xurra, libros de seu pai que aínda conserva na súa biblioteca. Como lecturas en Viveiro, antes de marchar para Lugo, enumera do gran Homero a Ilíada e a Odisea. E na literatura española, Bécquer, Valle Inclán, Juan Ramón, Antonio Machado e da poesía do 27 só Lorca. Non esquece nunca a súa paixón polo cine. Vivía a familia Pozo Garza fronte ao Teatro Nemesio, no que tiñan un palco reservado. Luz recorda películas mudas como El demonio y la carne, protagonizada por Greta Garbo, e as películas de Charlot, e a continuación, nos anos 30, o esplendor fulminante de Hollywood, co brillante momento estelar de Greta Garbo, Marlene Dietrich, Spencer Tracy, Humphrey Bogart e Claire Glade. Malia a corta idade, con esa madureza que simultanea con lóxicos comportamentos de nena, vive con intensidade os feitos políticos daquela década tan axitada. Por exemplo, conta deste modo a instauración da República. Bueno, pasamos por outro momento. En Viveiro, que é o que nos interesa neste momento tamén recordar aquí, en Viveiro está a familia cando o sorprende a rebelión militar de Franco, da que nada máis comenzar é vítima don Gonzalo Pozo, que estaba afiliado ao Partido Izquierda Republicana, sendo destituído do seu emprego, inmediatamente elevado preso ao cárcere de Lugo. Dona Luz Garza marcha cos seus fillos á capital para estar preto do marido e instálase nunha fonda na rúa do Bispo Aguirre, xusto na casa onde vivía o médico e poeta Luís Pimentel, que será no futuro a figura senlleira da literatura para Luz Pozo Garza. Como estudiaremos por miúdo no lugar correspondente, a poeta dedicoulle anos despois unha espléndida monografía ao libro de Pimentel Barcos sin luces, 1960, que se publicou en 1990, moi descontenta sempre coa edición resultante, e preparou unha nova que saíu en 2011 e reaparece nesta un estupendo estudo inicial titulado Encontros con Pimentel. En 1940 tornan a Viveiro, o pai consegue pasar a depuración e recupera o antigo cargo de inspector veterinario. Luz ten entón 18 anos. Os anos seguintes son moi importantes na biografía de Luz Pozo. Remata o bacharelato aprobando en 1944 o exame de Estado na Universidade de Santiago e saca o título de piano elemental no Real Conservatorio de Música de Madrid. Nese mesmo ano casa con Francisco Vázquez Ramudo, que fora seu profesor de matemáticas e que dirixía a Academia Minerva, na que vive as súas primeiras experiencias como profesora, profesión que exercerá durante toda a vida, impartindo daquelas materias moi do seu gusto: lingua, literatura, latín, debuxo. En 1945 ten o seu fillo primeiro, Gonzalo, feito que non lle impide seguir a súa carreira e formación. Un ano despois obtén o título de Magisterio. Simultaneamente vai agromando a Luz poeta. Neste aspecto tivo unha especial importancia, como ela confesou moitas veces, o coñecemento de que xa dixemos anterior, Luís Pimentel, que vai de visita á casa da poeta unha tarde de verán de 1944 e escoita a Luz interpretando a Debussy ao piano e tamén lendo algúns poemas. O poeta de Lugo
recitou 2 poemas do sempre inédito Barco sin luces, os titulados Descubrimiento e Oración al terminar mi iglesia. Luz comenta que ese día vai sinalado con prédara branca na súa vida, porque naquela máxica tarde foime revelada a poesía máis suxestiva e distinta que eu escoitara na miña vida. Bueno, entón, como ven, Viveiro é absolutamente fundamental na vida de Luz. Aquí se prevé, ela nace en Ribadeo, pero verdadeiramente aquí foi onde foi toda a súa infancia, e logo hai só ese pequeno tempo que vai a Lugo, despois a Larache, pero por fortuna volven pronto e volve a Viveiro. En Viveiro casa, en Viveiro é profesora, en Viveiro, como vai ser profesora toda a súa vida, en Viveiro fai os seus estudos, en Viveiro ten o seu fillo e as súas 2 fillas, é dicir, a vida de Luz en Viveiro é absolutamente fundamental. Por eso me parece moi bonito que hoxe as ruas de Viveiro teñan esta cara de Luz na... Sería maravilloso que durara máis días, pero polo menos hoxe está, e dá gusto vela. Ben, o libro, despois da parte biográfica, que é longa, pois ten un capítulo dedicado a cada unha das obras literarias de Luz. Estudianse con máis extensión ou con menos, dependendo de moitas circunstancias, cada un dos libros, que son moitísimos. Luz non deixa de escribir en toda a súa vida, e en concreto hai 15, estudianse 15 obras, 15 capítulos dedicados a 15 obras de Luz, e logo un capítulo 16 a poemas dispersos. Logo hai unha parte de Luz que é importantísima e que non se pode esquecer nunha obra que pretenda facer xusticia a esta figura importantísima da cultura galega, que é a parte como investigadora, a parte de a obra filolóxica de Luz. Os libros que publicou sobre outros escritores galegos, o máis importante sobre Luís Pimentel, sobre Álvaro Cunqueiro, etc., a cantidade inmensa de artigos científicos publicados en revistas literarias, todo eso vai estudiado, non todos, algún falta, pero a inmensa maioría van estudiados nunha parte que se chama obra filolóxica de Luz. Logo, para facilitar que a xente se aproxime a obra de Luz, bueno, se non ten os libros parciais de Luz, ou se non ten a obra completa de Luz, que en fin, xa foi publicada, evidentemente, hai algúns anos, vai unha pequena antoloxía, chamase Pequena Antoloxía Poética, que non é tan pequena, son 50 páxinas, onde van 5 poemas de cada un dos libros de Luz. De maneira que aí, bueno, o millor non son os millores, son os que nos gustaron máis a Aurora e a min. Despois de darlle moitas voltas, escollimos 5 de cada libro, e eso vai engadido aos poemas dispersos. En poemas dispersos hai unha selección de poemas de Luz que moitos non os coñece a xente. Algúns mesmo non foron nunca publicados, de maneira que tamén hai sorpresas neste libro. E logo hai un apéndice con 2 partituras. A primeira é un poema de Luz que a nos apasionanos verdadeiramente, que é o poema Cecais Mañá. Cecais Mañá é un poema de concerto do outono, a nos gustanos moitísimo, e sobre este poema fixo unha canción Aurora, que é compositora tamén, e tamén canta, fixo unha canción que verdadeiramente tivo e ten un éxito inmenso, evidentemente non saen nos 40 principais, nin cosas desas, pero foi cantada en América e foi, de feito, foi estrenada primeira vez en América no Museo Castañino de Rosario,
e hai moitísimos anos, e a última vez, as dúas últimas veces que foi cantada foi en agosto, en setembro, non, bueno, fai un ano, no piano de Victoria Ocampo en Mar del Plata, na casa veraniega de Victoria Ocampo, no piano de Victoria Ocampo ali a cantou Aurora. E a última vez na Biblioteca Joanina da Universidade de Coimbra. Vai a partitura aquí, igual que vai unha partitura dun poema de Eduardo Moreiras, que é a segunda, que se chama A Fontela Pura, un poema de Eduardo Moreiras dedicado á luz. Eu non falo xa máis, xa digo, este é un libro de amor, e eu voulle pedir a Aurora, xa o traíamos programa, que lea, evidentemente cantar non, pero que lea este poema tan bonito de luz que se chama Cecais Mañá. Cecais mañá, chore un fagot na miña morte. Cecais sexa o salaio dun río interminable. Hai violíns chuviñentos na banda do misterio, unha arpa fuxidía que traspasou a alma. Polo camiño vello deixo un rastro de néboa, unha voz no tempo, unha ferida vea que se chama amor. Ningunha hora para me despedir, mellor que a hora da chuvia na noite, a hora dos negros navíos, das portas enloitadas. Coñecerei o intre nas rúas tebregosas, nos muros xordos onde alguén escribiu un nome soio. Logo da intervención de Andrés e de Aurora, ou de Aurora e Andrés, é tempo agora de falar de Luz Pozo. Luz Pozo Garza, Ribadeo 1922, é, sen dúbida, a voz poética femenina máis poliédrica e significativa da Galicia do século XX e principios do XXI. Realmente non precisaría ningún tipo de presentación en Viveiro, pois aquí veu con tan só 7 anos, coincidindo co traslado do seu pai Gonzalo Pozo Pozo para facerse cargo, como dicía moi ben antes, da praza de inspector veterinario do Concello. Na nosa localidade, a familia Pozo Garza pasaría días felices durante o sexenio republicano e tamén ben amargos por mor do golpe militar de 1936. Acontecemento que orixinou a detención gubernativa do seu pai e un longo periplo de medos interiorizados, así como a morte na guerra incivil de Gonzalo, irmán maior de Luz. A partir de agosto de 1936, mentre non se resolveu favorablemente o expediente de depuración do seu pai, a familia Pozo permaneceu afastada da Mariña luguesa, residindo temporalmente nas cidades de Lugo, mentre estuvo detido, e en Larache, Marrocos, ata que por fin regresaron a Viveiro en 1940 ca resolución favorable do expediente depurativo. Aquí, fronte ás ondas do mar de Viveiro, ese poema tan especial de mar que a levaba dende Viveiro a Vigo, polo mar, ese Vigo das cantigas de amigo, de amor, onde zoa con forza tamén nesta mariña o vento do Nordés, título tamén de moitas desa revista, desa publicación tan querida dela, estudando música no Conservatorio da Coruña e Filoloxía Románica en Oviedo, e mesmo impartindo clases na Academia Minerva, ese faro educativo nos anos escuros, na longa noite de pedra, que tivo, que foi o único illote de cultura de Viveiro nese momento, con represaliados como Ramón Vilar Ponte, que non podía escribir, hasta que Lea Linso, curiosamente falanxista e amigo del, lle dá alternativa igual que a Cunqueiro no Faro de Vigo. Pois repito, nese faro que foi a Academia Minerva, por aquí pasaron profesores realmente significativos como Río Barxa, Jácome e outros moitos que cultivaron dun xeito tremendamente privilexiado a mocedade viveiresa daquel momento.
Nese ambiente de viveiro dos anos 40, de pobreza, de escasez, comeza a súa escrita luz, primeiro en castelán e logo en galego, con títulos tan suxerintes como Ánfora, 1949, El vagabundo, 1950-52, ou O páxaro na boca, 1952, e, por suposto, Cita en el viento, 1962, obras escritas todas en viveiro. Obras que destacan principalmente polo carácter intimista, amoroso e naturalista da autora, que manifesta constantemente o seu vitalismo e ansias de liberdade fronte á oscuridade, ao frío e á morte. Estamos na primavera, curiosamente tamén. Xa pasou o 2 de febreiro, o día da Candeloria, que cando empeza, como dice a canción, que chore, que deixe chorar, mitad do inverno está por pasar, e ao revés. Dicir, a Candeloria sempre é a línea que marca o inverno e o verán, e a primavera. Por eso, o inicio do Antroido, que é a entrada do bon tempo. Pois luz tamén ven pola primavera a viveiro dun xeito curioso. Non chegou en abril, pero xa fixo a chegada. A chegada igual que os paxaros que veñen anunciando sempre o bo tempo. E non me quero perder, pois non quero romper o tempo. Sen dúbida, os tempos iniciáticos e de formación na nosa localidade foron certamente enriquecedores pola evolución constante de Luz. Luz é unha poeta que sempre foi a máis, como ben dicía Andrés e Aurora. É unha poeta que sempre é actual. Se algo temos que destacar dele é o seu carácter optimista, a súa vitalidade, as ganas de vivir, de levantar a persiana pola mañán e buscar a luz do día, como o seu propio nome. Por eso sempre acadou a máxima expresión en obras fundamentais como en canto a estética poética, como o Concerto de Outono, publicado en 1981, Códice Calistino en 1986 ou Prometeo e a Flor de Loto 1992, entre outras moitas. Sin máis, Luz, tes a voz e a palabra no teu pobo de adopción. Querida alcaldesa, María Loureiro, excelentísima señora, presidente do Seminario de Estudios Terra de Viveiro, Carlos Rocal, moitas gracias. Andrés, Aurora, meus queridos amigos de tantos anos, somos como familia. Quique Alvarellos, que ten moita paciencia comigo, está esperando un libro hace moito tempo. A todos, pero moito Viveiro me emociona, chegar a Viveiro é emoción. Pensar que pasei aquí prácticamente a miña vida casi inteira. Sí, gracias. Porque, bueno, non vou repetir todo o que xa se ten dito, pero aquí deixei moito amor, moito cariño. Aquí me casei, precisamente aquí está a miña familia, Manolita Paz e Susana Carballo, as que dedico estas palabras miñas, e a todos vos tamén, porque quero moito falar de Viveiro para min, igual que falar de Ribadeo. Son dúas cidades que teño no corazón e que van comigo, porque os povos, as cidades, o ambiente, a parte física, todo vai coa persona que viviu, que naceu e que viviu nese lugar, nese sitio, porque crecemos ao par, ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo vou facendo cada vez máis bella, bellísima, claro. E o Viveiro vai comigo, o Ribadeo vai comigo, e están dentro de min, están ampliándose e dándome ese alento vital co que me sosteñen nesta vida. Entón, repensar que se poden separar do terruño, como se suele decir, o sitio onde se naceu, onde se xugou, onde se estudiou, en fin,
donde se criou. Eso é imposible esa separación. Despois, un va cambiando ao longo da vida, vamos cambiando moitísimo a esa visión que tenemos nun momento determinado, pero precisamente un libro mismo, cando se está facendo, temos unha cosmovisión, pero no mismo libro, nos mesmos poemas que estamos facendo, vamos cambiando de cosmovisión. Eu sou unha cambiante, moi cambiante. Os libros meus son todos diferentes. Ten que dar. Meu fillo sabía. A miña nai sempre me decía, pero que cambiante eres? Pero cada día pensas unha cosa distinta. E sigo pensando unha cosa distinta. Non cada día, sino cada hora. Cada hora. Penso diferente. Por eso, pois non me metín en política, porque pasaría do comunismo, pasaría ao mellor ao anarquismo, non sei, pasaría a 50 estadios diferentes, non? Estadios. E por eso se pode escribir estes poemas, e por eso os meus amigos, que vou falar deles, porque eles falan moito de mí, pero non falen nada deles. Son catedráticos de filoloxía latina, e saben moitísimo de literatura clásica en xeral, porque Aurora, que é unha cantante estupenda, é unha música formidable, toca o piano maravillosamente, canta moi ben, é soprano, o sea, a tesitura máis alta das voces, é o tipo, que pensa o mesmo, máis ou menos, non é exactamente igual, pero máis ou menos pensando. Pois que cantou todos os poetas galegos, a moitos dos poetas galegos, fixo ela a música, que é compositora tamén, e a letra a recolle e lle dá esa modulación que ten ela especial, que é irrepetible, e que digamos, mira como estou temblando de emoción, de emoción nada máis. Andrés, que ademais son os dous admirables críticos, e que Andrés é ademais novelista. Ademais escribiu unha novela preciosa nos transparencias do Miño. É unha obra que estuvo a punto de sair no cine, e supoño que está todavía preparando para que apareza. É preciosa. É dramaturgo tamén. Un dramaturgo sobre todo da obra de a ver se non me acordo de obra da que tamén eu escribín algo sobre eso, que é a miña filla xa está temblando. A Medea. Se non me podo acordar da Medea. Bueno, eu escribí, como xa se dixo, a Medea en Corinto, porque eles mo pediran. Pero é que Andrés tamén escribiu unha Medea, que foi premiada, e que é preciosa. E que, bueno, todo o mundo quedou quedou admirado de que un home que ten tantas actividades literarias e filolóxicas, que teña tempo de escribir obras así. Entón xa queda encuadrado. Ademais, outra cosa moi importante que teño que dicir deles, que son os millores críticos de Rosalía de Castro. E teñen, que isto nunca o digan eles, teñen a biblioteca, non me sabe a palabra, a biblioteca máis importante do mundo sobre Rosalía de Castro. A máis importante do mundo. Non falta nada que se tiver escrito sobre Rosalía que non este na biblioteca dos amigos Fociña, dos hermanos Fociña. Ben, entón o que me queda decir, pois primeramente quero dar todas as gracias, todo o cariño que me teñen, os anos que pasaron, a cantidade de bibliografía que puderon recuperar, e que conocen eles a perfección mellor que a mí.
E que, bueno, que eu vivo da alegría que me dan eles na literatura. Ao mellor xa non escribiría e algún tempo ao mellor deixei de escribir, pero como eles están falando comigo, chamándome, facendo toda esta crítica literaria sobre a miña obra, pois forzosamente é un aliciente que me gusta cultivar e seguir. Estou escribindo, acabo de escribir estes días outro libro, e dentro de 15 días, un pouco máis, non? Sairá outro, o teu. Bueno, entonces, o que teria que decir é que ao longo desta vida, que isto que estou dicindo de que cambiei tantas veces, teño continuamente unha cosmovisión distinta que me move a pensar de diferente manera, pero non só a pensar, sino tamén a ayudar a min e aos demais a que cambien tamén de pensamento e que sempre sexa para ser máis irmáns, ter máis comprensión no mundo. En canto aos libros, pois que xa en realidad dixéchedes todos o máis importante, pois eu lerei algo do que escribín sobre eses mesmos libros. Por exemplo, de Concerto de Outono, pois teño que decir algo que escribín aquí. Bueno, primeramente, esta é a última, porque os profesores me decían sempre que agora, cando foran a publicar estes libros, que lles gustaría unhas palabras mías, un criterio mío sobre as obras que fixen hai bastante tempo. Entón, sobre o Códice Cadexino, que foi o libro que máis se editou, tivo moitísimas edicións porque se estudiaba no instituto, pois dixen isto a última hora. Concerto de Outono 1981 integra as obras, as obsesións e variantes da autora. Primeiro, o amor, en Vigo no sagrado, a inquedanza existencial, Velaíña da morte, a problemática da patria, Verbas de Rosalía, que se expresa tamén en caligramas, variacións sobre do mismo tema. A constante da liberdade, a ferida da guerra civil, Miña dona, liberdade. Finalmente, a evocación de infancia, a indagación nunha trascendencia necesaria, a insistencia metapoética como unha arpa, o milagre da música, Beethoven, Mozart, Bach, os beramados a través do poema e interpretación do Sermón da Flor. Pode existir unha conexión subconsciente co poema Limiar de Crometo a Flor de Loto. Todos os libros son diferentes, pero todos hai unha conexión entre todos eles. Sempre ou ven algunha palabra que repito conscientemente, ou ven algunha idea que me gusta compartir para que exista unha liña intencional en todos os libros que escribo. O amor é unha das constantes que se fixeron máis conocidas da miña escrita. E o libro que fixen agora últimamente é tamén todo de amor. Non é o meu amor, senón o amor de outras persoas que coñezo a través da súa obra e que digo sempre o mesmo, estas palabras de Dante que sempre as teño en mente. El amor que move el sol e outras estrellas, o amor que move o sol e outras estrelas.
de todos os libros que escribín, sempre hai algúns que están máis preto do corazón, que son máis íntimos. Para min, hoxe en día, o máis importante de todos é Sol de Medianoche. Está escrito en castelán. Sol de Medianoche está dedicado á miña neta Natalia, que morreu hai 3 anos. Era unha rapaza moi culta, moi intelixente, tiña dúas carreras universitarias, pero aparte deso é que era unha rapaza cariñosa, afectiva, inteligente, unha rapaza maravillosa. Nos xuntábamos moitas tardes, oíamos un pouco de música, nos abrazábamos e decía sempre: abuelita, non me aprietes tanto. Sempre decía eso: abuelita, non me aprietes tanto. Estou recordando. Era moi cariñosa. Gustaríame ler algo do libro ese. Sabes tú onde está? Moitas páxinas de libro e hai que... Nada máis que vou ler algunhas, no todo, claro, un pouco máis. A medianoche recogían los vasos de la cena, las cucharas de plata, los manteles, el círculo anual de los misterios consagrado a la rosa en su fulgor. Contemplaron el gozo de Natalia con la rosa en el pecho. La reasunción de la vida por la gracia, en compañía de los ángeles. Bajaron las palomas, las nubes luminosas, las vestimentas diamantinas, la dirección sagrada de la luz. Y todo se hizo sensible y habitó entre nosotros. Se abrió la nube mística y reveló el augurio de las altas estrellas que rigen los días. No tenían sosiego las palomas. Los ángeles cantaban santo, santo, santo. Y el nombre del Señor resplandecía. Y Natalia alcanzaba la visión venturosa. Muros de jaspe o de cristal purísimo. Y el aceite y el vino derramado en la ofrenda. Se abrieron de par en par las puertas y profesaste ingrávida en el reino de las lenguas de fuego consagradas. Bajó al agua el espíritu, y allí mismo brotaba el manantial. Y llevaba a cada puerta un hombre, y a la tuya le pusieron diamante. La rosa de 100 pétalos del alma, el amor que mueve el sol y otras estrellas. Resplandece Natalia al sol de medianoche, en aquella alta luz intercede María, y todo se hace transparencia y tiembla el aire. Natalia abre los ojos y se entrega a los salmos. Mira a la tierra y llora. Las almas se estremecen. Los ángeles, absortos, cayeron de rodillas.
de a miña nai. Entonces, gustaríame facer este pequeno homenaxe, gustaríame facer yo a mamá. Vamos a ver. Non está entero, verdad? Aquí está. Sí, está aquí. Mira, empeza aquí. Este é o final. Vivimos nai da luz de memorias durables ou de cousas de fábula. Vivimos de guardar a procura da neve que apañamos acaso nalgún día de inverno. E cando miro as follas xa perdidas daquele outono que se reconcilia, lembrome que poñías no teu poema escrito os motivos da alma, que poñías polas noites os motivos da alma, primeiro a morte do teu fillo na guerra, recordando en silencio os tempos de infortunio e a lesión dos humildes, nese eterno retorno que nos fire e consagra como seres humanos. E agora, nai da luz, andas nese misterio que non se furta as almas, pois foron removidas as pedras sobre as pedras para vencer a morte. Así o ditaba sempre desde as aulas, onde quedou intacta a vida toda, e nós reescribímola con amor, e éramos novos, e os labios inocentes repetían o Stabat Mater e outros compromisos, pois sabías que a letra entra con amor. E así prende, convoca e dinamiza ende xa máis se extingue, nai querida. Na túa indefensión de muller reservada, dominabas querencias estelares e as aves, e ás veces profecías, pois vivías nas ondas da evidencia, na armonía do cosmos, no esplendor da beleza meditada, desde aquela alegría melancólica que era o teu atavío. Ías, sin ser notada, pola escada, divina, pois as almas non erran sin arrimo do mundo agás da túa filla e os que tu amabas. E agora coido que todo foi mudanza, na levidade aquela da lazada no pelo dos tempos de ir á escola, no agarimo das noites, ou na lectura que era como un rito despois da cea. Eu agachaba as lágrimas porque morría Ofelia. Pois todo foi mudanza, digo, se me remito ao tempo dos tesouros perdidos, cando viñan as rulas a picar os greiños, e unha andaba ferida, e collíche a ti cun pano que marcabas, e sanabaslle a pata, e xa quiso ser nosa. Era o mundo ese exceso que chamamos memoria, na derradeira volta do camiño pois vivirá con nós despois da morte, nai tan querida. Agora ando a sentir a chuvia nestes vidros,
Atrás quedan as aves na luz de algún domingo, ou no pazo que súbito se me acende a cabeza, se me acende a tesora. Pois no extremo da noite chega un vento furtivo e logo nin se sabe que foi das nosas vidas. Un poema. Das arpas de Verdón. Das arpas de Verdón. Este é un libro que entre os que teño é dos que máis gusta, porque que me gusta a mí, quero decir, porque non todos os libros que se escriben reciben o igual cariño do autor. E entón este libro, As arpas de Verdón, quero moitísimo porque é unha relación entre Galicia e Irlanda. E entón, pois, además, ali vive a miña filla Mónica, e paso alguna tempada, pasei por ali, entón vi que había cousas moi semellantes a Galicia. Non me extraña porque de Galicia marcharon os irlandeses para Norgas, non viñeron de ali para aquí, senón que fomos nós para lá. Iso xa comprobado. As arpas de Verdón. E todo se cumplía como os signos de vida nas páxinas do outono ao aló en Dublín. Semellabas tan lonxe que hubo medo a te perder na lenda dos lagos, pois levabas nos ollos un algo que nin sei. Mais agora traías unha camelia branca no ser da nosa pátria, para plantar no frío e o delicado desa luz boreal que nos fascina. Eu pensaba, esa filla a nos dar un meniño de nome Kevin Patrick, a bautizar na igrexa de Sutton polo outono, e todo se cumpría. Por eso crucei auras, turbulencias e aves extenuadas por ventos e a través, Pirineos reservados por neves disolutas, Támesis, Mar de Irlanda e un fragmento de azul cunha Biblia no colo. Era a nosa Vulgata, coas palabras acesas para poñer a salvo o misterio das bodas. Ai, filla, non te esquenzas do reino da saudade cando escoites as arpas nos templos de Verdón. Para rematar e como peche das intervencións e dos ponentes, os que lles damos unha vez máis as gracias, fala a alcaldesa de Viveiro, María Loureiro. María, cando queiras. Boas tardes a todos e a todas. Eu quero agradecer ao Seminario Terras de Viveiro, ao seu presidente, por darme a oportunidade de poder estar aquí na presentación deste fermosísimo libro sobre a vida e a obra da nosa Luz Pozo. Se me permitides, eu quero resaltar que esta semana foi o aniversario do nacemento de Rosalía de Castro e dentro duns días vamos a celebrar o Día da Muller Traballadora. Entón, eu quero agradecer darlle as gracias a esas mulleres, entre elas a Luz Pozo, que gracias a elas temos os dereitos que antes non tiñamos, dereitos que creíamos normais, pero que fai pouco tempo non podíamos disfrutar deles. Luz conseguiu un oco e triunfar na cultura do noso país, nun mundo que había moi poucas mulleres, a maioría eran homes, e por tanto ela abriu o paso, contribuir a abrir o paso a que moitas mulleres puderan tamén mostrar a súa valía nese mundo da cultura. Por tanto, hoxe, afortunadamente, hai moitas mulleres na universidade, na ensinanza, no mundo da cultura, na política. Iso é porque outras mulleres loitaron para que isto fose así. Por tanto, iso tamén quero darlle as gracias a Luz Pozo porque ela contribuiu a todo eso. Moitas gracias, Luz.
Dar tamén a noraboa tanto aos autores deste libro, a Aurora e a Andrés, por esta fermosísima obra, que é moi entretida, e animo a que leades porque é moi entretenida e descubrimos cousas que como que eu non sabía que Luz, aparte de esa gran poeta, pois que había terminado os estudios superiores de piano. Entonces, bueno, pois descubrimos cousas que sí que desconocíamos. Bueno, o editor tamén, nada máis, moitas gracias, repito, gracias por darme a oportunidade de poder estar aquí neste fermosísimo acto. Moitas gracias. E xa como coda final, ou peche do acto, o coro do CEIC Lois Tobío, dirixido polo profesor e director do centro Manuel Rodríguez, vai interpretar un breve repertorio que seguramente les vai gustar, tremendamente gorentoso para os sentidos, dado que os nenos e nenas sempre teñen un algo moi especial a nivel da canción.
conde Flores. Una historia de amor. Eran tiempos de guerra, de luchas entre España y Portugal. El conde Flores y la condesita se acababan de casar, pero como al conde lo nombraron capitán general, se tenían que separar. Antes de hacerlo, el conde le dijo a la condesita que si no volvía en 7 años, debía casarse. Pasaron los 7 años y el conde no volvía. Así que la condesita decidió ir a buscarlo. Por el camino le preguntó a un pastorcillo que pasaba por allí si sabía algo del conde Flores. Y este le dijo que estaba a punto de casarse. Ante tal descubrimiento, la condesita fue al castillo, donde vio al conde con la novia. Al presentarse ante el conde, este no la reconocía, hasta que le enseñó su anillo de bodas. Al verlo, el conde se desmayó. Al despertarse, dijo que se volvía para Sevilla con su mujer natural, porque los amores primeros son muy malos de olvidar. Pasaron los 7 años sin el conde regresar. Y un día, estando en su cuarto, su padre le empezó a hablar. Deja el llanto, condesita, nueva vida es de tomar. Condesito que te pide, fíjate, debes pasar. No lo quiera yo del cielo, que debes casar. Dale licencia a buen padre para el conde ir a buscar. La licencia tienes, hija, mi bendición además. Maldita guerra pública entre España y Portugal. Se retira a su aposento, llora que llora se va. Se quitó medias de seda, de lana se fue a calzar. Se quitó zapatos rasos, lo puso de cordobán y un billar de seda verde que valía una ciudad. Y encima del billar puso un hábito de sayal. Cogió el bordón en la mano y se fue a peregrinar. Anduvo 7 reinados, morería y cristiandad. Anduvo por mar y tierra, no pudo al conde encontrar. Cansada va la romera, que ya no puede andar más. Subió al monte, miró al valle y un castillo vio asomar. Y bajando unos pinares, gran vacada fue a encontrar. Vaquerillo, vaquerillo, te quisiera preguntar de qué llevas tantas vacas, yo daré quiero enseñar. Del comercio de Rubera, que en aquel castillo está, de la guerra llegó
al llegar junto al castillo con dan flores para encontrar. Y arriba vio estar la novia en un alto ventanal. Dale limosna, buen conde, por Dios o por caridad, o que ojos de romera en mi vida los vivos. Si los has visto, buen conde, si en Sevilla estado has, y mira este anillo de oro que en mi dedo chico está. No me conoces, buen conde, míralo, conocerás el anillo de oro y plata que me diste al desposar. Al mirar aquel anillo, el conde cayó hacia atrás. Ni con agua, ni con vino le podían consolar, si no es con dulces palabras que la romera le da. La novia bajó llorando al ver al conde llorar, y al lado de la romera se lo avenida el mundo. Deja al conde, romerita, conmigo se vas a casar. Maldita romerita, quien la trajo para acá. ¡Vuélvete para Sevilla, maldita Romera! No la maldiga ninguno, que es mi mujer natural. Con ella vuelvo a Sevilla, con Dios, señores, quedar. Quédese con Dios la novia, vestidita y sin casar. Que los árboles
vez máis reiterar as gracias a Manuel e a Alejandra, que tamén axudou ca gaita, compañeiros e compañeiras de traballo, e o coro, os rapaces e rapazas, e tamén unha pequena sorpresa que guardábamos para o final. O amigo e membro do seminario, tamén neste caso Roque Antonio Barreiro Fanego, ten unha sorpresa para Luz Pozo, así que acabe de cumplimentar a todos os membros e membros do coro. Roque, acércate aquí. Roque, que como sabedes é artista e pintor, pois ten un asallo pictórico, neste caso unha acuarela, non? Un grafito. Bueno, que fale Roque, que o conte el mellor. Vamos a esperar a que a deixamos que está ensimismada cos rapaces. Bueno, eu son un dos alumnos de debuxo que tivo luz na Academia Minerva. No primeiro de bachiller temos clase de dibuxo artístico. Bueno, entonces hoxe quería facerlle un agasallo que ela non esperaba, porque o seu fillo Gonzalo e eu estábamos implicados en isto e guardamos o secreto. Bueno, vou a concluir. Querida Luz, hace 15 años tuve el honor de que me dedicases unos versos para una exposición de pintura celebrada en Viveiro, versos que luego inserté en todos mis posteriores catálogos. Y hoy me identifico con esa familia Fanego a la que felicitas entre varios este año 2015 por medio de otros preciosos versos publicados en el Heraldo de Viveiro el día 9 del pasado enero. Y quiero agradecértelo con este retrato que realicé de ti y para ti, deseando te guste y disfrutes mucho tiempo. Tu exalumno de dibujo durante el primer curso de bachiller de 1958 en la antigua Academia Minerva, Roque Fanego. O coro ten ganas de tocar unha última, se o permitimos. Creo que sí, verdad?
E aquí queda este pequeno homenaxe a Luz Pozo, e hasta outro día, que disfrutemos todos, e sobre todo, como está aquí en oportunidade única, si queren que lles asine algún libro, abusando un pouco dela.